situación é a seguinte. Onte se nos traslada mediante comunicado do administrador judicial pois que iba a otorgar pois eximir a xente de vir a traballar mediante licencias retribuídas ante a situación de seguridade e saúde que temos na planta por os impagos que os anteriores gestores tiñan co servicio médico, que a compañía que leva o servicio médico, pois ahora mismo con todo o proceso que está aberto co servicio de limpieza, ca compañía de servicio de limpieza e tamén desinfección e as outras dificultades que temos pois, en outros ámbitos de salud e seguridade polo mal tocada que encontrou a planta co avance da súa auditoría porque ten que tomar esta decisión. Queremos deixar claro unha cousa, esta non é unha parada de actividade da planta. A planta está parada na súa actividade e sin recorrido industrial desde fai máis de 2 anos. A Alcoa xa parou a actividade, veu Partner e nunca tuvo interés de acometer ningún proxecto industrial e despois veu riesgo e todo era unha pantomima para o seu verdadeiro negocio que era delinquir e sacar destrozanos por dentro e ao mesmo tempo aproveitarse do que había. Esa é a situación. Entonces, aquí o administrador o que fixo onte foi tomar unha medida paliativa co que se está encontrando. Entonces, non quere xente na planta exposta a un riesgo de seguridade e saúde en este momento, é unha parada temporal e é unha parada que esperamos reactivar o antes posible. A partir de aí, a realidade é que nós somos o produto, en estes momentos, pois dunha desidia total para solucionar un conflito como o noso. Menos mal que temos xueces en este país e nós queremos na xusticia e se están acometendo as sentencias e os procesos en boa liña e se está destapando toda a estafa e todo o engaño, todo o fraude a que fomos sometidos. Pero tamén necesitamos políticos valientes que asuman a súa responsabilidade no ámbito industrial, que cumplan o que nos prometeron. E agora mismo necesitamos deles. Vamos a seguir loitando polo noso futuro. E en estes momentos as administracións teñen que estar con nós. Vimos de ter unhas xuntanzas con eles fai pouco e sí que nos dicen que van a estar con nós. Pero este é un momento moi duro para nós. Vimos de máis de 60 anos de recorrido nesta planta. E só paramos en esta situación 2 veces. A primeira, coa pandemia, en marzo de 2020, por unha situación máxima de risco. E agora outra vez. Na pandemia da estafa, na pandemia do engano. E agora son eles os que teñen que darnos o seu apoio a sacar a planta daqui. Entonces, nós, no día de hoxe, e vémoslo facendo fai moito tempo, máis que nunca hoxe, reivindicamos, exiximos a súa presencia para activar a planta o antes posible. Estamos nunha situación de produción para o aluminio mellor que nunca. Temos as instalacións, temos o persoal e somos capaces de sobrevivir en estes tempos difíciles, pero necesitamos activar a planta. E aí é onde ten que estar o Ministerio de Industria, todos os ministerios deste goberno, porque non só de Industria, todos os que poidan apoiar, e ten que estar a Xunta de Galicia. Pedimos axuda ás administracións, pedimos axuda aos nosos proveedores, pedimos axuda aos clientes de toda a vida, aos que servimos da mellor maneira posible. Necesitamos carga de traballo, necesitamos activar a planta, podemos ser sostibles e viables e necesitamos aguantar esta situación para salir adiante. Entonces, urximos ao Ministerio, á Xunta de Galicia, ao Administrador Judicial, a que se senten con nós a buscar esas salidas. Hai que poñer recursos e hai que poñer a planta activa, porque hai posibilidades. A partir de aí, esperamos que o antes posible se active esa mesa e esas solucións. Necesitamos solucións que teñen que vir de que hasta ahora derivaron calquer solución aos xulgados e nos dicían que fóramos alá. Nós xa fomos alá, nos dan a razón, o proceso judicial avanza
e agora quen teñen que estar aquí aportando solucións e viabilidade son os que nos eliximos cada 4 anos para levar o mellor posible os deseños deste país. Entonces, somos un sector estratégico esencial e esperemos que os nosos políticos estén a nosa altura. E esa é a reivindicación que temos que facer en estes momentos. Os servicios mínimos en este momento na planta é vixiancia. É a vixiancia. Se vixía a planta, de momento non estamos producindo nada, pero non estamos producindo nada desde o mes de xullo. Nós o levamos denunciando nas últimas semanas, meses. É un engaño todo o que se estaba facendo aquí e se tarda moito, por desgracia. Os tempos da xusticia non acompañan a inquietud que nós temos. Se nos dá razón, pero sempre se nos dá razón pois tardíamente, e ao final nós sufrimos as consecuencias, e retrotraer esa situación é cada día máis difícil que pasa. Por eso estamos sábado aquí e non estamos o luns, porque a nós nos apremia que canto antes se tomen decisións. E quero ver aquí ao presidente Feijóo, quero ver ao conselleiro vicepresidente segundo económico aquí, e quero ver a ministra Maroto aquí, a ministra Rivera aquí, e se fai falta a Pedro Sánchez e a Yolanda Díaz e a todos os que teñen capacidade para buscar unha solución. Somos o seu resultado. Nós sempre nos sentimos arrompados por eles para chegar aquí, pero non a esta situación, para buscar sempre unha salida para a planta. Entón, é un momento que se poñan a noso lado e así o exiximos. Non queremos máis promesas, queremos solucións e, sobre todo, que a planta se poña activa o antes posible. De momento, o administrador judicial está aterrizando nas cuentas que tiña estes sectores anteriormente e as que tiña incluso a propia Alcoa antes tamén, cando a levaba. Entonces, máis ou menos vai pola mitad das cuentas que pudo haber chegado a elas e falta algo máis. Esa información xa o propio administrador está derivando a Audiencia Nacional con todo o que se está encontrando e tamén teño que dicir que hai entidades financieras que non están colaborando, entendemos que non están colaborando para nada con o administrador judicial. Non sabemos se o protocolo de seguridade que teñen é moi estricto ou, sinceramente, teñen algo que esconder. Xa non sei, a día de hoxe nós somos bastante suspicaces con todo o que pasa. O que pedimos é máxima colaboración a todo o mundo que teña que ver cunha solución, entidades financeiras, Goberno, Xunta de Galicia, Xusticia, a todo o mundo, porque este é un drama terrible e para nós é moi doloroso ter a nosa planta pechada e ver como están entrando o produto que nos facemos e moi ben aquí na Coruña está entrando polos puertos de Vigo e Villagarcía todos os días de fora daqui do país, non? Entonces, temos un proceso que podemos poñer en marcha, somos un sector de futuro, o aluminio cada día se aplica en máis actividades da vida cotidiana e non entendemos esta situación e, sobre todo, non entendemos que ten que tomar decisión non as este tomando, non? Nós temos toda a facultade, como pode ter calquera persona, de acudir á xusticia, o estamos facendo, nos están dando a razón, pero a partir de aí aquí hai xente que ten responsabilidade política e ten que tomar decisión, se así o exiximos. Decías que agora mesmo se están o personal de vigilancia, non? Sí, a planta, sí. Canto número de persoas que hai, traballadores que estáis afectados, directos e indirectos? A plantilla, en este momento, a plantilla inteira. Hai persoal que vai a facer teletraballo e, bueno, seguramente faga falta facer algunha xestión ao mellor na planta, ao mellor durante a semana e tal, pero bueno, esa é a situación, afecta a totalidade da plantilla esta situación, porque a seguridade, a falta de seguridade afecta a todos por igual. Entonces é unha decisión bueno, que entendemos que o administrador a toma sempre pensando na seguridade e saúde dos traballadores. Non nos gusta para nada esta situación, é un permiso, pero desde logo os nosos pensamentos están co que estamos sufrindo. Non vamos a descansar en este tempo para nada e vamos a seguir loitando, sobre todo, por unha salida da planta e queremos as administracións con nós en este momento, de crear plantas novas e ao mesmo tempo non se este mirando polas que hai, sobre todo sendo un proxecto que leva o nombre e apellidos da ministra Reyes Maroto, do vicepresidente segundo, e por aí nós estamos aquí porque eles nos avalaron en todo o proceso e porque vían que había unha salida. Pois a día de hoxe a salida é un fiasco e eles teñen que estar aquí con nós reclamando
esa viabilidade e, sobre todo, buscando en primeira persoa porque son os que teñen a responsabilidade para isso.